O Concello de Ribeira acondiciona unha parcela en Cubeliños para crear o quinto aparcamento disuasorio gratuito da cidade. O Concello de Ribeira está a acondicionar unha parcela situada no barrio de Cubeliños para crear un novo aparcadoiro disuasorio gratuito na cidade de Ribeira, o quinto nos últimos 3 anos. Operarios da empresa Vías e Servicios Generales SL están sendo os encargados de realizar os traballos de adecuación consistentes no desbroce, explanación e pavimentación con zahorra da explanada. O prezo dos labores ascende a 15.887 € IVA incluído. A parcela conta cunha superficie de 2.870 m². Cómpre lembrar que os outros aparcadoiros disuasorios están localizados en Apesadas, Monumento, Agustín Fernández, Ojo e Deán.